Ola, bons días e benvidos de novo á Casa da Xuventude do Concello de Lugo. Son Diego Martínez e nesta ocasión xa vedes que teño aquí unhas mazorcas non de millo porque nos vamos a Guitiriz e vamos a elaborar a súa típica torta de Guitiriz, vale? Entón, que vamos a precisar para a torta de Guitiriz? Pois o seu ingrediente máis importante, non? Como nace esta torta de Guitiriz? Por un despiste, por un descuido, a unha cociñeira lle encargaron unha torta, a esta muller, pois ese día non tiña fariña de trigo suficiente, completa a receita utilizando fariña de millo e así nace a torta de Guitiriz. A xente, bueno, se data cara a comezos do século XIX, pero bueno, eso xa deixemos os historiadores, porque ninguén o teñen claro. Que vamos a precisar? Pois, como xa vos dixen, 150 gramos de fariña de millo, vamos a precisar 150 gramos de fariña de trigo e un pouquiño máis, xa vos conto despois, para engraxar o molde, vale? Vamos a precisar tamén 280 gramos de azucre, 200 gramos de manteca de vaca cocida, vale? Deixala sempre mellor a noite anterior fora xa da neveira para que este a temperatura ambiente, vale? 5 ovos, un limón que só vamos a usar a reladura e 7 gramos de levadura química de impulsor. Ademais, pois o que xa vos comentei antes, un pouquiño de fariña e unha pouquiña manteiga para engraxar o molde. Importante tamén, precisamos un molde con chimenea, vale? Que para darlle a típica forma. Si facemos unha cantidade máis pequena, tamén podemos facer nun molde sin chimenea, pero esta cantidade vai se nos a cocer mellor nun molde así, con chimenea. O primeiro que vamos a facer é poñer o forno a quecer, vale? 180 grados, porque isto non levar ningún tipo de levedación ni nada. En canto teñamos listo xa vamos a meter ao forno. Entonces, forno a 180 gramos e comezamos. Vale, o primeiro que vamos a facer entón é engraxar o molde. Nada, así un pouquiño de manteiga. Repartímola ben cas mauciñas por todo o noso molde. Eu sempre recomendo facer estes traballos o primeiro, porque despois nos encontramos, por exemplo, a hora de facer un biscoito, con que xa mesturamos todo e de repente temos o forno frío e o molde sin preparar. E mentras estamos facendo todo eso, o biscoito baixa, senón antes de entrar no forno. Entonces estes traballiños sempre de primeiro. Así non vamos a ter sorpresas. Unha vez ben engrasadiño, un pouquiño de fariña. E que se pegue ben a manteiga que acabamos de esparexer aquí. Moi ben. Xa podemos eliminar o sobrante. E agora este molde reservámoslo para que teñamos que utilizar e isto xa mo quito do medio. Vale, ahora como segundo paso vamos a tamizar as fariñas tamén para despois a hora de usalas non ter, o sea, eliminamos os grumos e nos vamos a asegurar dunha boa mesturanza. Vale, importante sobre todo neste caso que tamice esta fariña de millo porque é da casa, entonces me vai a quedar, ten unha molienda bastante gorda. Así cunha peneira, con tamiz ou con coador, como fago eu. E vamos a tamizar as fariñas e lles vamos a mesturar xa o impulsor. Vamos ca de trigo, o mesmo. A de trigo pasa perfecta.
Vale, vou botarse aquí o impulsor tampouco teríades por que tamizalo, porque ven moído nun polvo moi finiño, pero bueno, así tamén se mestura xa. Vale, pois xa temos as fariñas e o impulsor, vamos a dar así unhas voltiñas para que se mesture. E o reservamos tamén. Vale, vamos a separar as xemas das claras. Vamos a usar todo, pero vamos a usar por separado. Vale, aquí, bueno, hai técnicas. Eu a que utilizo esta. Rompo aquí enriba o ovo e aí vai. E por aquí a clara. Isto, cada un ten o seu truco. A min gustame facer así, porque tamén por unha cousa de higiene, así sempre tocamos a parte de fora dos ovos cunha mau e o ovo coa outra, e nunca mesturamos eso, é dicir, a miña mau dereita nunca vai a tocar o ovo por dentro. E así sempre teño unha mau que é a sucia, que toca o ovo por fora, e outra que non o toca por fora. Perfecto, pois guardaremos as xemas na neveira ata que nos fagan falla. E montaremos as claras a punto de neve. Como xa vos teño comentado, para montar claras a punto de neve, sempre mellor que estén a temperatura ambiente, vale? Incluso un pouco máis de temperatura ambiente, en torno a 35, 37 grados, é ideal. E nada, vamos a botar unha areiña de sal, que sempre nos axuda a que monten mellor. E paciencia. Vale, pois xa temos as claras montadas a punto de neve, entón, ca mesma varilla, non nos fai falta nin lavala. Nun bol metemos a manteca de vaca, vale? A varilla que sea un pouco dura, vale, vamos a romper así un pouquiño porque vos vai a ser máis sinxelo. E agora vamos a mesturarlle o azucre. Moi ben, e vamos a batir. Vamos a ir dando voltas, vades ir vendo que se vai ir integrando. Vale, ca mesma varilla. Batir ata que mesturemos moi ben a manteca co azucre. E vades a ver que vai a perder ese color amarelo que ten agora mesmo, o color propio da manteca. Vai non a perder e se vai a tornar un pouco máis blanquecino. Podero facer tamén con, igual que o batido das claras, con máquina, non é necesario facer a man. Moi ben, pois xa temos, vedes que xa branquexou a graxa. Vamos a rallar aquí na parte blanca, digo, sin a parte blanca, perdón. Así, un poquinho de limón. Vale, temos xa aquí a reladura de medio limonciño. É importante que antes non me lembrei de comentarvos 50 ml de anís, de licor de anís, vale? Aí o botamos e integramos. Moi ben, agora que temos xa o anís, imos engadindo as xemas de unha en unha, máis ou menos, vale? E integrándoas de unha en unha, ata que este a primeira ben mesturada, non poñemos a segunda. Aí está, outra. E agora a última parte, teño aquí a culler que xa tiña antes manchada da fariña, que vou a poñer no platiño da fariña. Vámonos a buscar as claras que tiñamos montadas a punto de neve. E vamos a utilizar outra culler. E agora a cuestión é ir botando neste montado de graxa, vaya,
un pouquiño de fariña, un pouquiño de nata, un pouquiño de claras montadas, vale, aquí botando un pouquiño de fariña, un pouquiño de claras e coa lingua ir envolvendo, vale, como cando facemos un biscoito, para non quitar o montaxe das claras. Entón, vamos a botar así un pouquiño de fariña. Isto que se precisa é un pouquiño de paciencia e nada máis. Vale, e vamos así, envolvendo, mesturando. Ahora, un pouquiño de claras. Vale, aquí non é como antes co ovo, que sí que tiñamos que esperar a que estuvera perfectamente integrado. Vamos, cando vemos que está casi de todo, xa podemos ir engadindo a seguinte cullerada do que nos toque, da mestura de fariñas ou das claras montadas. Se tendes amasadora, podedelo facer en amasadora, pero igual, da mesma maneira, inda que fagades con máquina e non a man, ir engadindo primeiro fariña, despois claras e ir intercalando, vale? Pode pasar que as claras, unha parte das claras se desmonte e se licúe outra vez, non ten problema. Non ten problema porque isto tampouco unha torta, non é un biscoito, esta non de torta, será un biscoito que vaya moi aireado, entonces tampouco precisa un montaxe perfecto das claras que parezca un merengue. Moi ben, temos isto listo, temos o forno quente, temos o molde xa engraxado e enfariñado, pois nos queda pasar a nosa mestura ao molde. Ves que queda así, hai que irlo repartindo, vale, non queda líquido, entón vámoslo colocando un pouquiño, despois alisámoslo, nada, ao ir ao forno xa todo vai ao seu sitio tamén. Non vos asustedes polo meu molde, parece moi grande, pero tampouco fai falta enchelo, o sea que eu é o que teño. Vale, agora vou colocar así un pouquiño. Isto vai a subir algo e xa nos vai a ocupar o molde. Moi ben, e agora xa, por último, vámonos ao forno. Recordade, 180 grados, vamos a dar calor arriba e abaixo, perdón, 180 grados, calor arriba e abaixo, sin ventilador. Tempo que vamos a tardar sobre uns 35-40 minutos. Eu en canto pasan, poñolle 35 minutos e en canto pasan vou coller unha brochetiña, vou pinchando e vou mirando. Moi ben, pois xa desmoldamos, desmoldei, non me acordei de comentarvos. Nunca desmoldar según sae do forno, vale? Vamos a esperar alo menos 10 minutos porque senón no desmoldaxe pode romper moito. Vale, eu esperei algo máis deso, xa está frío. Vale, e agora, pois mirade, que maravilla. Xa o teño rematado e agora o toque final. Eu persoalmente, se os fago para min, isto non yo fago, porque me parece xa demasiado doce, pero o típico é o, entonces vamos a facelo. Entón nada, un poquinho de azúcar glas, e así, se non temos polvera, pois utilizamos un coador. E a verdad que o color quedalle moito máis chulo. Así, suficiente. E aquí tendes a nosa visita de hoxe ao balneario de Pardiñas, non? A torta de guitiriz, que agardo que fagades e que disfrutedes. Moitas gracias e bo proveito.